Actualmente vivimos nun mundo onde a converxencia cultural converteuse nunha característica aprendida e difundida por todas as culturas do mundo. Coas linguas pasa o mesmo. No noso mundo gran parte dos países conteñen máis dunha lingua. Esta converxencia cultural e lingüística dotou o ser humano dunha sociabilidade moi ampla, xa que, como ocorre na actualidade, os europeos poden comunicarse cos habitantes de América do Sur sen ningún tipo de problema. No noso mundo existen linguas maioritarias como son o chinés, o inglés, e linguas minoritarias como o irlandés, o galego. Unha lingua pode ser minoritaria ou maioritaria dependendo de como o interpretemos. O galego é minoritario comparado co castelán, mais pertence ao selecto grupo de linguas que ten máis dun millón de falantes, polo que respecto a outras linguas é maioritario. Estas características das linguas non presentan ningún problema. O problema encontrámolo cando unha lingua encontrase minorizada por outro dominante, como é o caso do bretón, do galego. Para evitar esta discriminación, promóvense medidas de normalización da lingua. Outra faceta a destacar no ámbito lingüístico é o ecolingüismo. Este termo identifica a convivencia de distintas linguas no noso mundo sen discriminación de ninguna delas. Como se dunha cadea animal se tratase, as linguas necesítanse as unas ás outras para sobrevivir, xa que cada lingua ten valor en sí mesma e importancia na rexión na que se fala. No caso do galego, cabe destacar que é a lingua propia de Galicia, polo tanto, compre dallo o valor que merece e recoñecera en todos os ámbitos como unha lingua tan importante como o castelán, sen prexuizos de ningún tipo. O ecolingüismo favorece a conservación da diversidade cultural no planeta. Hoxe en día, este termo pásase por alto, aínda que ten moita importancia para a igualdade de todas as culturas e linguas do mundo. O noso colexio, o Fogar de Santa Margarida, é un exemplo desta converxencia lingüística. Invitámosvos a que coñezades un pouco mellor esta variedade lingüística e demográfica, para que vexades as diferenzas que se producen nas diferentes linguas do noso mundo. E recordade, o fogar é plurilingüe. Riri parará, cabará o popó, yupío, guayí e cupo e piró. Hola, me chamo Eliana e falo guaraní. O guaraní é a lingua oficial de Paraguai. Conta con 8 millóns de falantes. É unha lingua polisintética e actualmente está en expansión. 你好，我是小金，我是中国人。Hola, chámame Jin, falo chinés. O chinés é a lingua oficial de China, aínda que tamén se fala noutros países asiáticos como Filipinas, Malasia, Singapur. Conta con 1.300 millóns de falantes. É unha lingua illante e actualmente está en expansión. Qatul latifun, qatan latifen. Hola, chámame Leila, falo árabe. O árabe é a lingua oficial da maioría dos países do norte de África. Conta aproximadamente con 280 millóns de falantes. É unha lingua sintética e tamén é unha das linguas máis discriminadas de toda a historia. Un chasseur sache chasser doit savoir chasser sans son chien. Hola, chámame Pablo e falo francés. O francés é a lingua oficial de Francia, aínda que tamén se fala en zonas do norte e do centro de África, Canadá e en algúns outros lugares de Europa. Conta con 300 millóns de falantes. É unha lingua sintética e actualmente está en expansión. Fritze, Fitze, Fitze, Fritze, Fitze, Fritze, Fitze, Fitze, Fritze. Hola, chámome Vicente e falo alemán. O alemán é a lingua oficial de Alemania, aínda que tamén se fala noutros países como Austria, Suíza. Conta con 180 millóns de falantes. É unha lingua de tipo aglutinante e actualmente está en expansión. O doce perguntou para o doce, qual é o doce mais doce que o doce da batata doce? O doce respondeu para o doce que o doce mais doce que o doce da batata doce é o doce do doce da batata doce. Olá, chamo-me Sara e falo português. O portugués é a lingua oficial de 10 países distribuídos por todo o mundo. Conta con 270 millóns de falantes. É unha lingua de tipo sintética e o seu parecido ao galego débese que galego e portugués foron a mesma lingua. Filho de cabra está salta a rocha. Hola, chámame Marlo e falo caboverdiano. O caboverdiano é un idioma falado en Cabo Verde. Conta con 900.000 falantes. É unha lingua de tipo sintética e provén da mestura do idioma dos escravos africanos das colonias portuguesas e do portugués. I'm scream, you scream, we all scream for ice cream. Hola, chámame John e falo inglés. O inglés é a lingua oficial de Gran Bretaña, de América do Norte e Oceanía. Conta con 508 millóns de falantes. É unha lingua sintética e actualmente está en expansión.
Bakhatsu. Ola, chámome Kaito e falo xaponés. O xaponés é a lingua oficial de Xapón e tamén de Palaos e Islas Marshall. Conta con 130 millóns de falantes. É unha lingua de tipo illante e actualmente está en expansión. 3 tristes tigres comían trigo en un trigal. Ola, chámome Brando e falo castelán. O castelán é a lingua oficial en moitos países distribuídos por todos os continentes do mundo. Conta con 528 millóns de falantes. É unha lingua de tipo sintética e recoñécese como a segunda lingua máis importante do mundo. Se vou a web nun vou, vou. Se non vou a web nun vou, non vou. Chamo Matías, falo galego. O galego é a lingua oficial de Galicia, aínda que tamén se fala na franxa oeste de Asturias, no norte de Portugal e en territorios limítrofes con Castela e León. Conta con 3 millóns de falantes. É unha lingua sintética e actualmente é unha lingua en proceso de normalización. ¡Viva la diversidad!